Mariña, de Isabel Somoza. Mariña ulía a casa bella, a madeira noble, a envoltorio de papel, a terciopelo. Mariña tiña o corazón do seu avó, a sorna do seu pai e a alma da súa nai. Cada tarde atravesaba aquelas portas de cristal e ollaba as preciosas vitrinas cheas de mercancías. Caixas e máis caixas forraban as paredes. Os estantes chegaban ata o teito e os mostradores ata o seu nariz. Mariña camiñaba apresurada, esquivando as batas azuis ata chegar ao recuncho do seu avó, un lúgubre despacho que tiña por porta unha cortina de terciopelo, a mesma que separaba esa pequena estancia do trinque. Dúas táboas facían as funcións de mesa e de banco, e sobre el sentaba ese home de mans cinguidas e sorriso perenne. Mariña era espía, exploradora, princesa, pistoleira. Era unha espía que pasaba as horas agochadas en grandes caixas de xerseis de lá. Era unha exploradora que coñecía as atorradores misterios agochados tras a porta dos probadores. Era unha princesa que vivía no seu gran castelo, edificado no cume da estantería de metal gris, coas paredes feitas de caixas de medias. Era unha pistoleira, armada con tiracrollos e tiques da caixa, apuntando desde o alto da escaleira. Era a muller invisível, era quen de atravesar de cabo a rabo toda a sastrería sin ser vista. Pero en realidade, Mariña podía facer todo iso porque era o máis grande que se pode chegar a ser. Pero non unha nena especial, non. Mariña era unha nena normal, que odiaba os bocadillos de queixo de Castilla, que adoraba sentar o carón da máquina de coser e que facía os deberes sobre improvisados pupitres de cartón. E aínda agora, sei que a Mariña atopa a beleza dun cartón gris, se emociona cunha factura bella, disfruta atando un paquete e se paraliza co olor a casa bella, a madeira noble, a envoltorio de papel, a terciopelo.